tal, señoras e señores? Son as 6:30 da tarde, pasa das 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato, todas as tardes cociñando en directo. Xa o sabedes tamén o que estades na casa. Dedesnos que seguir nas redes sociais. @Voltas co Prato, e están penduradas todas as receitas que facemos durante estes 206 programas, se non me trabuco. Receitas que enviades vos e que cociñan os nosos cociñeiros, que neste caso son Xulio Mato e Coque Fariña. Un aplauso para eles. Ademais, hoxe, señoras e señores, hai unha casualidade moi casual e moi bonita. É que a nosa queridísima Coque Fariña, que está aquí. Coque, que tal, como estás? Ben, moi ben. Ben, invicta! Coque... Aí. Coque nunca perdeu. Non, espero que hoxe non sexa ese día. A primeira vez, non, claro, porque espero que Coque non. veu dúas veces xa ao veremos. Claro, Coque veu dúas veces ao programa, esta é a terceira, e din que a terceira vai a vencida. Bueno, a ver se rompemos eso, a ver se non é certo. Non sei se é a vencida para Xulio ou se seguirá gañando ela. Bueno, hai xente que xa a coñece, pero Coque ven de Cambados. Que tal tempo deixabades por ali? Pois soleado, hoxe Espectacular, moi bo non? tempo. Que día hoxe, que Hoxe día tan maravilloso para ver o A Voltas co Prato na Televisión de Galicia en directo, como cada tarde. Xulio, que? O tempo en Silleda ben? Moi ben. Ou chovía? Soleado tamén. Soleado tamén. Soleado demais. Fai calor, vai calor. Pero a nos encántanos que haxa calor en Galicia, claro que sí, que chova tamén. Encántanos cociñar. A ver que nos trae a nosa queridísima Pilar de Ordes. Ola, son Pilar de Ordes e vou vos facer unha crema de cenoira. Collemos unha pota, botámoslo o aceite e o puerro, dorámoslo ben, botámoslle cenoria, tamén lle podemos botar unha patatiña, dorámoslo un poquinho máis cando está, botámoslle o caldo vegetal e deixámoslo cocer moi lentamente. Unha vez cocido, quitámoslle un pouco do caldo e pasamos a batidora e añadimoslle caldo hasta que deixamos que está no punto que queremos. Retiramos e sírvese quentiño. Eu na miña casa sirvo con trociños de pan ou con xamón crujiente. Está buenísimo, probade. Seguro que Xulio sabe o que vou dicir. Cenoria. Como nos... Me gusta a cenoria en Galicia. Encántanos a cenoria en Galicia. É un ingrediente moi habitual en toda a cociña, pero que moitas veces non é a protagonista. Non é a número un, non é un pouco triste. Sí, úsase en casi todos os platos de acompañamento. Claro. Pero bueno, poderíamos facer como, eu que sei, respostas rápidas, veña. En que pratos é fundamental ou primeira espada a cenoria? Xulio? Na ensalada do menú. No, Que chapoña enralada. Sempre hai cenoria enralada. E a remolacha enralada. Pero o principal non é iso, é Bueno, na crema de cenoria, ben. Na crema de cenoria, vale. Ti que dirías? Na tarta de zanahoria. Vale, moi ben. Xulio? Na zanahoria cruda, como a comestible. No, como come Bugs Bunny, que Bugs Bunny come a cruda. Non, aí está. Está todo, amigos. Está todo, amigos. Sí. Vamos alá, veña. Sí, é complicado É complicado, sí, é complicado atopar pois algo que sexa principal. Ela propoñía unha crema, Pilar de Ordes, pero Xulio, que vai propoñer? Pois a min a crema, a verdade, que me gusta moito, a crema de todas as verduras, pero eu vou facer un bocadillo de cenoria. Un bocadillo de cenoria. Vou facer un pan de cenoria e vou no rencher. Vas facer un pan de cenoria, xa, non vai ser que no bocadillo na metade vai a cenoria. No, vai ser o principal, o sea, a protagonista, por fin. Moi ben, estás contento. As cenorias de Galicia ahora resultantes gracias ao teu bocadillo de cenoria. Tan contentísimas. E Coque Fariña, que vai facer? Pois eu vou facer unhas zanorias glaseadas. Olá! E tamén vou facer uns petiscos de zanahoria. Vou con todo, vou con dúas recetas. Ves a gañar a terceira, non? Claro, por suposto. Bueno, pois, señoras e señores, cociñamos con cenoria. Hoxe no Voltas co Prato quedamos con Coque Fariña. Veña, Xulio, ao teu lado. Alá. Contame, veña, como faz a túa receita de cenorias glaseadas? Que me ten un pouco intrigado. Pois mira, partimos dunhas zanorias que xa están peladas e que abrimos o medio para que sexan máis delgadiñas. Sí, máis que nada para que sexan máis fáciles de cocer. Vale. Entón, imos poñer aquí un pouco de manteiga. Ajá. Por certo, temos que dicir que a receita de Coque vale para xente que non coma carne, xente que non consuma carne, que hai xente que non o fai. Pois a túa receita sí que o vale, non? Sí que vale, perfecto. Perfecto, porque... Gústanos, moi ben. A de Xulio non, porque creo que leva... No, a mía tamén, o que pasa é que vou na estropear eu. Vou poñer un poquinho de touciño, pero podese poñer sin touciño. Sin touciño, podería ser, non? Vale, pero neste caso ti varlle meter a alegría do touciño. Home, claro. Perfecto, porque ele é así, el gusta, e a Xulio... A mí gusta o touciño. Gusta o touciño, a Xulio. Vale, Coque, entón, botamos a manteiga e as cenorias. E as zanorias.
Que se non quixéramos facelo con manteiga, podría ser con aceite, non tamén? Podría ser con aceite, pero ponlle un sabor moi rico a manteiga. Claro, claro. Vale. E que o que vamos facer é ir enriquecendo o sabor das tanoiras, vale? Perfecto. Entón, imos botarlle tamén un pouquichiño de allo picado. Vale, alliño picado, cantos dentes, máis ou menos? 2, 3 dentes? Sí, 2, 3 dentes. Vale, perfecto. Depende se nos gusta moito o allo, pois nada, como todo. E o allo é unha cousa curiosa, porque a mí o allo, co paso dos anos, cada vez gustame máis. Non sei por qué, é unha cousa así un pouco... Non sei, serás menos vampiro agora que antes. Pode ser. Bueno, vampiro sempre fun bastante, pero... Sí. Pero sí que é verdad que co paso dos anos gustame máis o allo. E pásame con moitísimas cousas, como, por exemplo, o pemento, que é algo que non comía nunca de cativo, e agora sí, a cenoria tamén, que non a comía moitísimo, e agora gustame. É curioso. Vale, mira, agora que se está desfacendo eso, o que imos facer é botarlle un pouquiño de viño, vale? Viño branco. Viño branco. Perfecto. Imos tratar con cariño o que é as tanorias. Imos tratalas como se fose pois un elemento principal, que é o que é neste caso, vale? Pensei que iba a decir, como se fose un fillo, pois talo metendo na tixola. Vale. Pois como se fose o elemento principal. Claro, que normalmente cando facemos un guiso, con carne ou con peixe, botamos un pouquiño de viño, pois aquí tamén, as tanorias tamén o merecen. Vale. Estamos exaltando, poderíamos facer unha festa gastronómica da exaltación da cenoria, que somos moi en Galicia de facer festas gastronómicas, non? Pois sería estupendo. Pois aquí podémoslo patentar. E ti podías dar o pregón. Non sei se hai, claro, da primeira festa, non? A primeira festa gastronómica da exaltación da cenoria do Voltas co Prato, pregoeiro oficial Fran Cañotas. Mira, agora voulle poñer un pouquiño de soia. Ala, como a recende, xa. Vale. Gústame moito como a recende a manteiga fundida. É unha cousa... Sí, cousa... é co allo, co viño, todo... moi ben, é ca soia ahora, sí. Sí que recende moitísimo. Sí, moitísimo. Vale, agora deixamos reducir todo un pouquiño. Vale, así, o que imos facer é tapalo. Vale, entón o obxectivo agora é que reduza todo, non? Sí, que reduza todo, que se vaya cocendo pouquiño a pouco. Poñemos a lume medio. Vale, pois mentras... A ver se che vai, sí. Mentras reduce aquí a cenoria, bueno, o viño de coque fariña, marchamos con Xulio Mato. A cenoria esperemos que non lle reduce. Hola, Xulio. Hola, Cañotas, que tal? Bueno, o primeiro de todo, quero saludar... espera, quero saludar ás chicas de Pontecesures, que estiven con elas o sábado e pasámoslo moi ben no Vermú. Creo que son 70... Era un montón, moitísima xente, sí. Podémoslo contar a xente. Super simpática, era unha xuntanza de galegas de Pontecesures e galegos que están fora e veñen esprofeso para xuntarse para esa e casualmente atoparon a Xulio estaba tomando Vermú ali. E resulta que son xente que ve o programa, así que lles mandamos... Desde moitos sitios de España e de Europa, Que guai, que guai. Como nos gusta que nos diga a xente que nos ve de Galicia, por supostísimo, que nos vexan, pero tamén de fora, encanta. Sí, pois sí. Bueno, e agora vou ca masa, vale? Vale, sí, xa saudamos a xente de Pontecesures e vou ca masa. Un bico grande. Un bico para a xente de Pontecesures. Bueno, mira, teño zanahoria relada, 2 zanahorias reladas, 2 ovos e unhas 6 culleradas que esperei por ti para botar a sexta de fariña. Sí, porque eu teño que empezar. Fariña normal, entendo, non? Esta integral, pero podemos utilizar fariña de garbanzo, podemos utilizar fariña de amêndoa. É unha textura distinta. Sí, é un poquinho máis bruta que a outra, menos fina. Entón necesitamos unha textura como esta que está vendo, como se fora unha plastilina. Vale, 2 cenorias, 2 ovos e a fariña, neste caso 6 culleradas de fariña e un pouquiño de sal. Un pouquiño de sal. Por certo, xente da casa, 664-4834-19, o teléfono da Voltas co Prato, chamade e contádenos se facedes receitas con cenorias. Que nos gustaría saber se hai receitas nas que a cenoria é o principal, porque como nós tampouco controlamos, sobre todo eu. No, nin eu, porque é o que falábamos, é sempre a actriz secundaria. A actriz secundaria, pois hoxe principal. Un pouquiño de levedo químico tamén, media cucharadiña aproximadamente. Vale. E eu voulle botar tamén aquí un aceite que teño aromatizado con allo e orego, que lle vai dar un sabor moi bo. Que guai. Vale? Como mola. Entón, agora mesturamos todo ben. E por que ten ese cor o aceite? Porque ten tamén un poquinho de picante, de guindilla. Vale. É un toquiño así, para darlle unha alegría. Moi boa pinta, moi boa pinta. E isto meteralo no forno ou algo? No, vámoslo facer como se o fixéramos nunha tixola. Vale, podemos facer no forno uns 20 minutos. Aquí na plancha este? Sí, uns 20 minutos, e por non utilizar tantas tixolas, vamos a utilizar unha plancha. Pero vas a facer pan aquí? Vamos a facer, sí, un arboliño, vamos a facer aí. Sí, Cañota, sí. Falta, como di a miña filla pequena, te falta calle, No,
A mí, no, a ti sobreche, polo que se ve. Este fin de semana chegoume ben de calle, sí. Sobreche. A xente da casa tamén recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 de outros, así que moi atentos ao voltas co prato e chegou o momento de recibir, a ver que lle parece o que facemos ca Cenoria, a Pilar de Ordes. Un aplauso para ela, por favor. Hola, Pilar. Hola, buenas tardes. Hola, Pilar. Como estás, Pilar? Ben. Estás ben? Pilar, estás recuperando un pouquiño porque tuvo que pasar por chapa de pintura. Sí, un pouquiño. Pero bueno, estás ben. Estou ben. Estás recuperando. Encántanos que veña o programa. Vamos ver o que está facendo Xulio porque non entendín ben. Non entendín ben. Pilar, que queres que che diga? Porque non estivo atento, Pilar. Mira, Ponte pa diante. fixen unha masa. Isto supostamente é pan. Unha masa con cenoria. Supostamente é pan. No mundo de Xulio é pan. Escoita, non, vai ser pan. De momento non, é unha masa. Vale. Entón ten cenoria, ovo, fariña, un poquinho de lévedo químico. E agora vámoslo poñer a facer aquí na plancha non moi fuerte. Ves, este vai nos dar para 2 paneciños, esta receta que demos, vale? Para facer como un sándwich, non? Para facer 2 paneciños, que nos sirve ou ben para quentar simplemente tostar e comer para desayunar, ou para facer, como vou facer eu, pois un bocata. Entón, agora que vamos facer é para que actúe o lévedo, vámoslo tapar, vamos a poñer 2 sombreiros, para que se nos vaya facendo aí. 2 sombreiros. E deixaremos uns 5 minutiños por cada lado. Despois, o sea, que se faga aquí, daremos a volta para que nos acabe de formar. E agora teño a intriga de cal vai ser o complemento, o sea, o engadido do teu bocadillo. Pois mira todo o que teño aquí, vale? Home, sí, material aí tes. Claro, mira. Pero vale usar todo? Vou usar, sí. Digocho todo ou voucho explicando despois? No, ti como queres, se vas comezar, Bueno, mira, teño aquí unha pouquiña rúcula e tomate, teño un pouquiño de tociño entrefebrado, teño un queixo afumado boísimo, e aquí vou facer unha salsa graciosa. Por qué? Porque lle vai dar gracia ao bocadillo. Porque te rís, non? Cando comes. No, vai dar gracia ao bocadillo, sabes? Vale, unha salsa graciosa. Dame medo entre o pan feito na plancha e a salsa graciosa, dame un pouco de medo. Bueno, xa verás, xa verás. A ti tamén. Hai que esperar ao final, hai que esperar ao final. A ver como está. Pilar, vamos ver o de Coque, veña. A ver que ten por aquí Coque. Hola, Coque. Hola, Pilar, que tal? Hola, mira, que Aquí por guai. menos huele moi ben, Aquí polo menos, dixe, aquí polo menos. Cheira ben, noutro lado non sei, pero aquí polo menos sí. Ali de momento non sabemos. Pero aquí, Pois mira, facendo moi ben. estou glaseando as zanorias. Están cocendo con viño, con allo, con soia, e agora imos poñerlle mel. Que ben. Bueno. Mira, xa verás que ricas quedan, Pilar. É unha maravilla, eh? Sí. Penso que é unha receta gañadora. Sí, eu penso que pode vir a terceira, señoras e señores. Vou levar o segundo premio. Pode vir a terceira, a terceira de Coque consecutivo. Nada, pois a isto e deixalas aí e listo. E o que imos facer agora, mira, estou facendo aquí que tiña unhas zanorias cocidas. Vale, estas xa tiñas cocidas Estaban de antes. cocidas, sí. Vale. Entón, estou unas así machucando un poquiño. Voulles botar un pouquiño de sal. Que guai. O sea, e con isto que vas facer? Pois vou facer como uns boliños, como unhas tortiñas que vou facer a prancha tamén para acompañar. Que non se diga que non hai zanorias hoxe. No. Moi protagonista a tua Cenoria, Sí, total. Moi posible gañadora a tua Cenoria, Bueno, eso espero, eu conto con el. A ver, Pilar, eu conto con Non el. digo nada. hai que chegar ao final. Hai que chegar ao final. Bueno, Pilar, este é o momento no que che teño que preguntar cal das dúas receitas crees ti que che pode gustar máis. Eu xa sei que da de Xulio ainda non biches nin cheraches nada, pero bueno. Claro, vai Xulio hai que darlle tempo, creo. Damoslle tempo. Damos que darlle tempo. O sea que non te mollas de momento. No, de momento non. Pois vamos chegar un aplauso. E mandarte a zona de sufridores. Vale, un moitas aplauso gracias. para Pilar, que está connosco, no Voltas co Prato, hoxe tamén, a golpe de luns. Imos a Tabalga, a ver que por ali está Lola. Lola, que tal? Boa tarde. Hola, cañotas. Como estás? Moi ben. Estás ben? Ti eres de comer cenoria ou non? Como a Julio, do tallón á boca. Todo? Así cruda. Así crúa xa? Sí, cruda. Pero ti botas uns rejos de cenorias ou non na casa? Sí. Ves? Eu todo o que podo semento eu. Boa! Que maravilla. Oiche, pois tens que vir ao programa con ese feito, material. Xa fun. Pero tens que volver con ese material. Claro. A mí se me traes unha cestiña das túas de cenoria eu xa quedo contento. Ai, pero mira, eu prefiro che levar tomates que pesan 1,5 kg. Ah! Pois eso sí que tens que traer. Tomate de 1,5 kg, eh? Sí. Tomate de 1,5 kg. Atención. Mira, de feito ten Rocío que Sí, traballa aí. a nosa compañeira.
unha foto do tomate meu. Bueno, pois a Cañotas traía unha foto, a min un tomate. Vale, Perfecto, non hai problema, Julio, non hai problema. Oiche, Lola, que che pinta mellor o glaseado que está facendo Coque ou o pan que está facendo Xulio con cenoria, que tamén é curioso? A ver, a pena é de non probalo. Xa, pero bueno, así desde a casa que me dirías? Eu aposto polos bocadillos de Julio que queres. Ves? Escoitáchele, Xulio. Non. Deu-che un mini punto. Ah, gracias. No, gracias, Lola, é que estaba con... Está aquí a voltas, está a voltas. Bueno, Lola, deixete porque está aquí Xulio a voltas co pan e quero velo. É como o programa, a voltas co... Que pena que non teamos a ver e que iba a probar un cachiño. Vente cando queres e probar, vale? A Anca de Coque ten moi boa pinta tamén, eh? Xo sei. Veña, un bico grande. Veña, graciñas. Chao, un bico para todos. Chao. Bueno, non pinta malo de Xulio, que Mira, ves, xa empezou. Falaba del, pero fixadevos, Pero mira, xa se cociñou por este lado, xa medrou un pouquiño con un escolébedo. Entón, agora vámoslo tapar e vámoslo deixar que se siga facendo aí. Vale. Con calma. Pois... Por dous sombreiriños. Si precisas tempo, non? No, sí, agora teño que facer unha Agora cando me salsiña. tens que dicir sí, así... Sí, así contas algo á xente sobre a cenoria. Perfecto, así, moi ben. Coque, ti tamén precisas tempo, non? Sí, tamén. Tamén, pois veña, vamos a contar a Galicia cousillas mentras tanto, porque é fácil atopar cenorias na nosa neveira. Iso é así. A súa versatilidade faina interesante para acompañar guisos, asados, carne, peixe, pero poucas veces é a actriz protagonista, e iso é unha verdadeira injustiza. Esta planta fusiforme merece que lle prestemos moita máis atención, porque a pouco que nos poñamos pode darnos grandes alegrías. Coa cenoria podemos facer masas riquísimas, doces ou salgadas, que darán pastéis, tortas ou pans. Con ela conseguiremos un punto húmido fantástico, algo de doce de xeito natural e moito sabor. Unha maravilla, vaya. E se queredes ideas, probade coas nosas. Como sempre, xa sabedes onde estarán, onde van a estar penduradas, nas nosas redes sociais, en @voltascoprato. Ali están todas as receitas de todos os días. Marchamos con... Xulio? Aquí é benvido. Coque? Pois con Coque. Veña. Mira o que teño aí xa. Hala. Ah, somos boliños. Somos boliños, estánse facendo aquí. Vale. Fariña de avea, neste caso. Puxen, pero sirve calquer fariña, vale? E as zanorias, e un pouquiño de sal, e listo. O sea, que isto simplemente era a cenoria cocida, que tiñas, machucouna, botácheslle a fariña de avea, botácheslle, que máis? Un pouquiño de sal, e punto, xa está. E faz como se foran tortas, non? Como tortitas, sí. Que guai, como mola. E isto? Nada. O sea, isto... Supoño que saberá a cenoria, pero de coller a fariña de avea é por algún especial? É porque eu son moi saudable, gustame moito a fariña de avea. Vale, porque és moi saudable. Son moi saudable. Eu, se lle boto fariña normal, non son saudable? Bueno, tamén, pero... Menos. Faltache un punto aí, un puntiño. Vale. Aí estánse glaseando, está vendo a xente na casa como estaban glaseando as cenorias, e a min estáseme derretendo a lingua véndoas, Vale, e faltaría agora facer unha salsiña para acompañar. Con yogur natural e curry. Mira, que o curry xa cheira de maravilla el solo, pois co yogur. Sabes que provei eu hoxe que non comera nunca? Que? Ketchup ao curry. É que o curry queda moi ben con casi todo, sí. Témolo que anotar para facer no programa, porque está moi rico o ketchup ao curry. Pois aquí temos curry, pero con yogur. Con yogur, queda ideal. Fai unha salsa ideal para acompañar as ensaladas ou calquera verdura. Que cousa máis curiosa, de verdad. A verdade é que ten pinta de ir de maravilla. Vamos con Xulio, a ver que fai o noso queridísimo home de Silleda. Pois mira, eu estou rematando de planchar como lle gusta o meu touciño. Fixadevos, podedes mirar na web da Televisión de Galicia, fixadevos en cantos programas fai bocadillos e bota queixo e touciño entrefebrado. E a ver en cantos gañei con eso. Moitos, moitos. Entón eu teño que... Sí. Se non Coque marcha invita outra vez, eso non pode ser. Non podes permitir. Bueno, mira, o pan xa case está. Vámoslo deixar un par de minutiños máis, vale? Se vai facendo. Eu teño o touciño xa listo tamén. Está vendo a xente na casa moita cenoria na imaxe, Está toda aquí. Está toda aquí. Está toda aquí a cenoria. Porque o resto... E tiña aí outra... O resto é verdura, todo. Moi saludable tamén. Sí, moita cenoria. Un cacho de queixo que se che tiran á cara derrete, se che tira. Que barbaridade de queixo. Pero ti non é eso... Como é? O embaixador do queixo. Claro. Pois igual... Igual se perde un sopapo en Arzúa o topas ti aquí. Tamén é verdade. O sea, que aquí o protagonista
gusta é o pan, o queixo e o touciño entrefebrado. E a ensalada, e a salsiña maravillosa esta que vou empezar a facer agora. Moi ben. E queda esa salsa alegre, non? Alegre. Alegre. A da risa. A salsa de Xulio. Mira, esa vai levar un pouquiño de tomate triturado. Alegre, un tomate alegre. Un tomate alegre. Vamos a botar un pouquiño de mayonesa tamén. Mira, unhas semillas para darlle un toque saludable. Vale. Un pouquiño. O saudable que vai levar isto, Un pouquiño de mostaza. Vale. Vale. E agora vamos a picar unha ceboleta. Tamén bastante saudable. Que tamén é saudable. Claro. Entón, vamos a picar ben picadiña e vamos mesturar todo. Sí. Para que nos quede unha salsa, pois eso, graciosa. Moi graciosa e moi alegre. Eu creo que merece ser a pregunta de concurso dos 50 euriños. Vamos alá. Cales son os ingredientes principais da salsa alegre de Xulio? Tomate, mayonesa e mostaza. Xa está. Tomamos tomate, mayonesa e mostaza. Tomamos tomate, mayonesa e mostaza. 664-483-419, teléfono de Voltas co Prato. Chamade, porque hai 50 euros en xogo. E xa pasa de metade de mes, que é 18 hoxe. 17. Xa hai que ir gastando os cartiños. Sí, a min o 30 non chega máis. Non che chega, non? O 30 nada. Bichis. A ver, creo que imos a... Tomamos nota ou non tomamos nota? Tomamos nota, ven. Vamos a Ourense. Miguel, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Boa tarde. Como estás, Miguel? Estamos ben aquí na casa. Bueno, moi ben. Estamos no programa de tranquilo. Así me gusta, Miguel. Ti anotaches ben os ingredientes ou non? Sí, tomate, mayonesa e mostaza. Ainda non che preguntei, meu home. Vale. Ainda non che preguntei, ti xo dixeches. Sin que eu che preguntara, ti xo dixeches. Home, porque está tomando o programa, sabes que hai que ter... Vale, así me gusta. Miguel, ti és de comer cenoria? Sí, eu vou con zanahoria, vou con como se chama, con veneno, non sei. Amigo, pero eres de comer cenoria de verdad ou como fai Xulio? De verdad. Como fai Xulio? Que está de verdad. Sí, non eres como Xulio que di que fai un pan de cenoria e despois metelle touciño. Amado te dicir, porque son diabético. Tamén a cenoria tamén é moi ben. Amigo, e a glaseada que está facendo Coque, que che parece? A ver, ao non parece maravilla. Como? Non escuite. Os dous parecen maravilla. Os dous que che parecen maravilla, vale. Bueno, eu creo... A ver, eu non vou contar porque... Eu comí aos dous. Xa. Pásache como a mí. Mira, teño que deixar porque Xulio ten problemas aquí cos sombreros, algo lle pasa, necesita axuda, vale? Mira, pero facemos eso. Non pasa nada. Mandamos un bico grande. Miguel. Igualmente. Chao. Talaviño. Chao. Estás arranxado ou queres que che bote unha mão? Xa está. Mira pai, Mirade pai. Non ves como non era tanto queixo? Moi ben. El fixo pan de cenoria despois dúas rodas de queixo máis touciño entrefebrado. Eso, Pero pan, o sea, a cenoria está aí. A cenoria está aquí. Podela buscar, se analizades o seu pan está aí. Aí está. Está aquí. A ver. Cenoria, mira. Mima, pero que... Este é un pan de bocadillo. Pero ese é enorme. No, vale, por tirar a mitad, vale. Ti que colle o molete e botalo inteiro. Eu que sei. Home, non. Cada un fai a súa maneira. Vámoslo a abrir. Vale. Que maravilla. Entón aquí é onde está a cenoria. Mira que ben a recende. Ves, aí quedou. Mira. Sí. Home, ula zanahoria. Ula zanahoria, non? Vese que está aí a cenoria, sí, é así. Entón, abrímolo, porque desa maneira, biche, non che deixei porque o fixe moi rápido. Sí. Pero vou che enseñar aquí. Le falta un chisquiño por dentro, pero entón vámolo rematar aquí. Claro, para rematar. É que non estaba feito de todo, se le apurou para que non se lle vira. Pero despois dixen, no, pero é cociña en directo, ten que se ver. Mira, vou marchar a falar co público mentre ti rematas cos teus moletes de pan de cenoria. Moi ricos. Vale, moi ricos, por certo. Veña, vamos falar con Pilar. Vamos alá. Hola, que tal, como estades? Ben, sí? Dadelle un aplauso a Pilar, que camiñou moito. Está a pobre un pouco mala. Está a pachucha, veo, está aquí. Ai. Pilar, a ti gustache moito a cenoria? A mí sí. Moito. Sí. Moitísimo. Fago en salgado, en dulce... Xa. Pero gustache tanto como para que a comida sepa a queixo e touciño? Ou gustache que sepa a cenoria? A mí gustame que sepa a zanahoria. Xa. Pois aí igual o tes un pouco complicado. Sí. Con Xulio, Sí, porque, bueno, é a salsa. Porque Coque, cuidado, Además, sabes unha cousa curiosa da receita de Coque?
que se ve a cenoria. Sabes que está aí. Sí. Vela, podela comer, dis, mira, está É aquí. zanahoria. Vamos a dar un aplauso que despois vai probar unha volta co prato. Está con nós Coxe Pilar, un aplauso para ela. Vamos alá. Que pasa, Coque? Nada, viñe a mirar a zanahoria, a ver como está. A ver se estaba, non? Viñeches mirar a ver se estaba. Está. Bueno, esa é a salsa alegre, non, Xulio? Esta é a salsa alegre, que xa lle puxen, entón agora vamos a poñer... Ten un cor moi bonito, verdad? Home, claro, porque ten un color alegre. Sí, ten unha cor moi chula, moi bonita. Pois mira, agora vamos a... Isto podes botar despois o verde que queiras, vale? Neste caso é rúcula, pero podemos botar leituga, canónigos, brotes, o que queiras. Vamos a dar un toquiño de acidez a esa leituga. Un pouco de limón, Un toque de acidez solo. Está xa empratando, ele emprata na prancha. Claro, para que se me siga quentando o pan. Claro, moi ben. Un poquinho de sal. Ajá. E agora tiña xa aquí un tomatiño cortado. É como un bocadillo. Sí, no, si está ben porque isto fixéchelo con pan de cenoria, pero podría ser con pan normal. Claro, pero hoxe a protagonista é a cenoria, vale? Exactamente. A ver... O touciño é pasa inadvertido, xa verás. O touciño pasa inadvertido. Vamos a poñer aquí. Ten unha pintaza, Xulio. Ten boa pinta, non? Ten moi boa pinta o de Xulia. Vamos a dar un aplauso, veña, que merece. Un aplauso para Xulia Mate. Pilar, vente conmigo que vamos ver o de Coque. A ver. Nada, eu tamén vou poñer verde, voulle copiar o verde. Vanlle copiar o verde del. Poño verde. A ver, que chulio. Vamos, Coque. Mira, isto xa está. Velo que xa está. Veña, vamos alá, Coque, que temos que dar pasos agora, galega. Estáme preguntando aí Espiño. Estáme dicindo aí Espiño, sí. Moi ben. Poñer aquí... Eu creo que podemos facer de paso pregunta de concurso, xa que estamos aquí contigo. Veña, vamos alá. Que tipo de cenorias fixo Coque de acompañamento? Cenorias que, glaseadas. Glaseadas. 664-483419, chamade a voltas co prato, 50 euros en show. Que tipo de cenoria fixo Coque de acompañamento? Vente conmigo, Pilar. Ponte aquí. É un momento de probar. Chegou un momento de comer. Sí. Bueno, as receitas, a verdade, é que son espectaculares, Sí. Hai que dicir que as dúas teñen moi boa pinta. Ademais, tes a opción sen carne E con carne. a opción con moita carne. Con pouca. É así, é así. Bueno, con pouca. A ver. Oye, fixadevos que bonito lle quedou a Xulio, Que maravilla. Xulio, ves, velo aí cociñando e diste, mima, pero que gocha deste, despois quedelle precioso. Bueno, está... Pois sí, así. Vou probar. Cando queires, Pilar, adiante. Mira que bonitas tamén as de... Hola, que bonitas as de Coque, Proba salsa Coque vai tamén. buscar a terceira vitoria. Vamos repartir cartos. Imos a Talalín. María, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, ben. A ver, ti cenoria sí ou non? Sí, claro, sempre. Sempre. Pero como che gusta máis? Gústame de todas as maneiras. Bueno, eso está ben. Pois mira, a cenoria pode che dar 50 euriños. Que tipo de cenoria fixo Coque de acompañamento? Cenoria glaseada. Moi ben. Un aplauso para a xente de Lalín, que tamén nos ven desde ali. Un bico grande. Un bico. Chao, chao. Chao. Que pasa? Estás ben? Sí. Por qué? Porque estaba moi bo. É que estabas como en trance. No. Estás Estaba ben? degustando o que estaba tomando. É que a min estame entrando tamén ganas de probalo, agora xa quero que acabe o programa. Agora, sí, para probalo tamén. De estar Xa cansado. veremos que deixamos. Estou canso. Vamos alá. Lola de Ordes, que veu... Lola, agora que non va a cambiar o nome. Ai, Pilar de Ordes, perdón. Pilar de Ordes, que antes chamou Lola. Entonces, Pilar de Ordes, que veu probar as receitas de cenoria que fixeron os nosos cociñeiros, tennos que dicir quen gaña o voltas co prato do día de hoxe. Ui. Coque. Coque, a terceira consecutiva de Coque Fariña. Continúa a ser invicta. Que maravilla, Que maravilla, continúa a ser invicta. Bueno, pasáchelo ben. Sí. Nos encantadísimos de que viñeras e recupérate. Vale. Gracias. Veña, señoras, Gracias, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden coa hora galega. Chao, ata mañá. Chao.